Que tal, como están? Benvidos. O rural será de novo o obxectivo dos proxectos financiados polo Plan de Acción Social da Deputación da Coruña. Así o explicaba esta mañá o concelleiro Rafael Peña, que deu conta das actuacións que propón o Concello e que sumarían máis d'1 millón de euros. A partida máis alta irá destinada á mellora dos accesos de Marrozos. O Concello volveu mirar cara ao rural ao deseñar o novo paquete de obras financiado co PAS, o Plan de Acción Social da Deputación. Así, o programa, á espera de que sexa aprobado pola institución nos vindeiros meses, suporá un investimento de máis d'1 millón de euros que o Concello repartirá en 7 actuacións. A máis cara, que terá un orzamento de 380.000 euros, servirá para iniciar a mellora dos accesos da parroquia de Marrozos. É un proxecto técnicamente dificultoso, é bastante ambicioso, trátase de vaise anchear a pista ata 6 metros, vaise facer un muro de contención de 600 metros, vaise facer reposición de todo o que ten que ver con saneamento, etc. etc. A segunda parte, que vai ser a que executaremos no PAS do ano que ven e que xa está encargado, vai ser o que vai a ser estritamente o ensenchamento da ponte, o cal pois quedaría resolta a reivindicación histórica da parroquia, que é un acceso digno para acceder aos seus veciños, que vai a supoñer un investimento moi potente. Volven as grandes obras ao medio rural. O PAS incluirá ademais unha mellora do alumeado do rural ca substitución de 400 puntos de luz na Peregrina, Figueiras, Grixoa, San Xoán de Fecha e Busto e que terá un custo de 80.000 euros. Tamén se arranxará o pavimento en Villestro, O Eixo e Arins. Outra das actuacións que prevé o plan afecta a un punto negro en Marzo de Arriba. Trátase dunha curva de Marzo de Arriba que dende hai 10 anos pois leva provocado 16 accidentes de tráfico, incluso cunha vítima mortal. Como durante estes anos intentáronse dar solucións a través de sinalética, etc., pero non resultou efectiva, xa que incluso neste último ano producíronse outros 2 incidentes ali, e ademais está provocando serios prexuicios a unha vivenda que xa debe de ser a quinta ou sexta vez que ten que repoñelo o seu muro. Vamos a modificar o trazado, polo tanto vamos a intervir en 200 metros, eliminando a curva e facéndoa prácticamente en línea recta. Outro dos montantes máis altos do PAS, con 300.000 euros, servirá para crear beirarrúas na Rúa do Tambre entre a parroquia de San Caetano e Meixonfrío. Por último, dotarase de saneamento o lugar de Sionlla de Abaixo e daráselle un repaso ás fontes e lavadoiros do rural. Se sumamos o PAS, os plans de obras e servizos da Deputación que están en tramitación ou a piques de executarse, o investimento ascende aos 2 millóns de euros. Por certo que Rafael Peña tamén falou hoxe do problema coas fochancas. O concelleiro explicou que se leva actuado sobre 9.000 metros cadrados na cidade e que faría falta seguir actuando aproximadamente sobre 1.000 metros cadrados máis. O concelleiro tamén apuntaba que o mal tempo fixo que apareceran novos buracos que serán solucionados de cara ao verán. Ata agora levamos máis de 9.000 metros cuadrados repostos en todo o trámite da rede viaria e non se levantou ningún bache en ningunha zona que foi xa reparada, faltaría menos. O que sí é que, mentras sigamos tendo estas condicións meteorolóxicas e dado que herdamos unha situación estrutural da rede viaria totalmente penosa, pois van a seguir aparecendo nos baches. Xa probamos este venres un novo contrato por casi 150.000 euros axudicado á empresa Euloxio Viñal, e que arrancará a semana que ven para proceder a moitos dos baches que están aparecendo ahora. E no día no que o Goberno local levou á Comisión Informativa a súa ordenanza de transparencia, o BNG criticaba esta norma porque considera que se trata dun copia e pega da proposta pola Federación Española de Municipios e Provincias. Para o seu voceiro, para Rubén Cela, o esencial é a vontade política. Con contratos menores en publicitar ou respostas á oposición que non chegan, os nacionalistas creen que antes de aprobar ordenanzas de transparencia o que fai falta é vontade política. Rubén Cela describía así a súa posición sobre a norma que onte presentou Compostela Aberta e que hoxe foi levada á Comisión Informativa. Para o voceiro do BNG queda lonxe do que se podía agardar do novo goberno local. Unha proposta que para nós, desde logo, queda moi lonxe do que Santiago precisa e do que supomos que moitísima veciñanza podería agardar
pois deste novo goberno, non? Desde logo para nós, e desde o noso punto de vista, pois para esta viaxe, pois non facía falta pois prácticamente alforxa ninguna. Por que? Bueno, pois porque a proposta que se nos trae hoxe a debate pois é un calco prácticamente literal da ordenanza tipo que propón a FEGAM, que a súa vez pois é un calco, unha adaptación de outra ordenanza tipo que facía a Federación Española de Municipios e Provincias. Rubén Cela non critica que se copia a normativa se o que se copia é bo. O voceiro nacionalista lamenta, non en tanto, que o Goberno non tivera capacidade para analizar as especificidades de Santiago á hora de redactar a nova norma. O edil do Bloque tamén se amosou preocupado polo xeito de actuar do Executivo, tendo en conta que ao marxe de redactar a norma ven de encargarse a dedo un plan estratéxico que custará 60.000 euros. Máis cousas no cuarto aniversario da reforma do sistema sanitario, a Praza do Obradoiro acolleu un acto de Médicos do Mundo. A ONG denuncia a vulneración do dereito á saúde que se ven producindo dende que se puxo en marcha esta lei. Concelleiros de todos os grupos sumáronse hoxe ao acto organizado por Médicos do Mundo no cuarto aniversario da reforma do sistema sanitario, unha efeméride na que a ONG non cree que haxa nada que celebrar, senón todo o contrario, e que, segundo a Rede de Denuncia e Resistencia, entre agosto do ano pasado ata marzo, contabilizáronse máis de 500 casos nos que se vulnerou o dereito á saúde das persoas. Esta cifra súmase aos 1.500 casos máis contabilizados polo colectivo dende que entrou en vigor a normativa. Entre estes datos, di Médicos do Mundo, hai incluso incumprimentos da propia lei. Os 36 casos de nenos e nenas a quen se lles denegou a tarxeta sanitaria. As 47 incidencias en urxencias por negación de asistencia ou por intento de cobro de esta, e as 28 mulleres embarazadas que non conseguiron acceso a tratamento ou seguimento da súa xestación. Quen sofre os efectos desta norma proceden de países latinoamericanos nun 49% e comunitarios nun 22%, seguidos dos subsaharianos que representan un 13%. Médicos do Mundo quixo lembrar que a norma foi criticada tanto no ámbito sanitario como por organismos internacionais. E máis, segundo salientou o colectivo, 14 das 17 comunidades autónomas aprobaron medidas para contrarrestar os efectos da lei. E non foi o único acto que acolleu a Praza do Obradoiro hoxe. Tamén un grupo de gardas civís de Mérida fixeron unha parada na praza, encherona de motos e estiveron acompañados polo vicepresidente da Xunta, Alfonso Rueda. A Praza do Obradoiro foi punto de parada hoxe para 58 axentes en formación da Escola da Garda Civil de Mérida. Forman parte dun curso de tráfico para motoristas e están desenvolvendo prácticas polas estradas galegas acompañados por mandos, monitores e instrutores. Nesta escola fórmanse os futuros integrantes da Agrupación de Tráfico da Garda Civil a nivel nacional. Na praza foron recibidos polo delegado do Goberno en Galicia, Santiago Villanueva, o xeneral xefe de zona da Garda Civil, José María Feliz, o vicepresidente da Xunta, Alfonso Rueda, e os concelleiros Xanduro e María Rozas. Por certo que Rueda fixo un tramo do percorrido, posto que se confesou como un gran afeccionado ás motos. Se agradece moitísimo ter a oportunidade un día como hoxe de poder sacar un pouco a moto, sei que ademais hai que aproveitar o día que temos entre un día de chuvia e outro este día. Bueno, eu creo que así un pouco darlle apoio e dar testimonio, creo que da agradecemento que ten, estou seguro que a inmensa maioría dos galegos o labor que fai a Guardia Civil, de Tráfico, e hoxe, ademais, tiveron a diferencia de vir dende o centro de formación que teñen en Extremadura a facer esta pequena peregrinaxe. Bueno, eu quería, estar con eles e mostrarles un pouco o respeto e agradecemento que creo que casi todo o mundo, por non dicir todo o mundo, lle ten a Guardia Civil de Tráfico, porque desenvolven un labor que ás veces nos pode gustar máis ou menos e nos afecta, pero creo que é fundamental. Falámoslles agora de Sonutopías, un dos proxectos máis ambiciosos da Universidade de Santiago. Trátase dun festival da diversidade e das culturas que vai pola súa terceira edición e que entre as súas propostas inclúe un recital poético, música ou teatro.
Vai xa pola terceira edición e pode considerarse como unha das iniciativas máis ambiciosas da Universidade de Santiago. Estamos a referirnos a Son Utopías, un festival da diversidade das culturas que naceu enmarcado no proxecto Campus Culturae. Ten como obxectivos traballar en prol da inclusión das persoas en risco de exclusión social no ámbito da cultura e o diálogo das artes e os povos. Este ano, como novidade, poderemos desfrutar dunha programación máis ampla que nas anteriores edicións. En este ano organizamos cunha dimensión de edición dobre, cunha duración moito máis estendida e ademais con presenza nas dúas cidades onde a Universidade de Santiago ten campus, Lugo e Santiago de Compostela. Das distintas actividades vai vos falar con máis propiedade cada un dos coordinadores, dos responsables das distintas propostas que van desde a música, o espectáculo, o teatro pola integración, as conversas sobre as culturas, a atención ás minorías e dúas importantes exposicións. O calendario de actividades dará comezo mañá cun recital poético musical, organizado en colaboración co Decanato da Facultade de Filoloxía. Mañá será o primeiro acto ás 19 horas no Xardín de Fonseca, se fai bo tempo, e se non o fai, como parece que é o previsto no Comedor de Fonseca, teremos o recital poético musical Que fuxan o río e a rosa colorada. É unha proposta que nace desde a colaboración entre Campus Culturae e o Decanato da Facultade de Filoloxía, e é unha proposta novidosa en canto que é un recital feito por poetas que forman parte da Universidade de Santiago de Compostela. Outras actividades que terán lugar ao longo deste mes dentro de Son Utopías serán o espectáculo Good Nuts, o teatro pola integración, o espectáculo musical Sementeira ou a exposición Morte Terra. E o vindeiro sábado celébrase o Día Internacional do Libro. Xa coñecemos algunhas propostas, neste caso, que veñen da man da Fundación Eugenio Granel. Esta mañá coñecemos algunhas desas actividades que se van desenvolver ao longo desta semana. A Fundación Eugenio Granel inaugurou hoxe unha exposición na que se fai unha conexión entre a biblioteca e os fondos artísticos da entidade a través das mulleres. A mostra, comisariada por Natalia Fernández, directora da Fundación Granel, componse dunha pequena selección de material do extenso legado da biblioteca e dos arquivos de Granel. Así poderemos ver dúas vitrinas dedicadas ás mulleres surrealistas e ás mulleres escritoras, e outra que rende homenaxe a Isaac Díaz Pardo. A exposición complétase con pezas de 4 artistas que pertencen aos fondos da Fundación. La biblioteca y los archivos de Granel son una parte fundamental para entender la obra de Granel, y Granel como pintor, Granel como artista, Granel como escritor, Granel como músico. Y aquí tenemos una pequeña muestra de eso, de la conexión que hay. Esta vitrina, por ejemplo, que es la de Edicios do Castro, Natalia quiso sacar las publicaciones que hay escritas por mujeres de Edicios do Castro. Todos estos libros se los regaló Isaac Díaz Pardo. Ademais, con motivo do Día Internacional do Libro, que se celebra o vindeiro sábado, a Biblioteca da Fundación Granel presentou dúas actividades, Libro por Libro e o Book Crossing. Ambas están dirixidas a fomentar a lectura e a compartir cos demais os libros que xa non imos volver ler. Libro por Libro vamos a tenerlo durante 2 días, hoy y mañana. Y es venir aquí a la Biblioteca de la Fundación Granel, que es en la 3ª planta de la Fundación, y traer sus libros e intercambiar libros con los que están aquí. Y Book Crossing es liberar libros. Nosotros dejamos un libro en la Plaza del Toral y una persona lo coge. Después, cada libro está etiquetado y entonces tiene que entrar en la página web de Book Crossing y apuntar dónde cogió el libro, y una vez que lo haya leído, lo tiene que volver a soltar. Os libros que porá a disposición dos usuarios a Fundación serán aqueles que ten repetidos, así como outros editados por Granel sobre o surrealismo, as vanguardas e a arte étnica. E a marxe das actividades relacionadas coa lectura, velaí teñen outras propostas para o seu tempo de lecer na nosa axenda cultural.
E hoxe saiu o sol, pero imos ver se nos acompañará nos vindeiros días, imos coñecer as predicións meteorolóxicas da man, como sempre, de Meteo Galicia. Mañá xoves non se agardan cambios, pois un día máis os ceos alternarán nubes e claros durante a mañá e formaránse nubes que deixarán chubascos en toda a comunidade. As temperaturas van descender en xeral e o vento soprará frouxo de compoñente sur, con intervalos moderados no litoral. O venres aínda teremos un tempo inestable, deste xeito os ceos alternarán nubes e claros e xa pola tarde quedarán chubascos nas zonas altas. As temperaturas mínimas van subir lixeiramente, mentres que as máximas baixarán. Os ventos soprarán frouxos de compoñente sur. O sábado predominarán os intervalos de ceos anubados e as chuvias pola tarde, que logo cesarán nas derradeiras horas do día. As temperaturas non terán cambios e os ventos soprarán frouxos pola mañá, rolando progresivamente a compoñente norte pola tarde. Mañá xoves en Santiago teremos ceos anubados durante as primeiras horas e chubascos pola tarde. As temperaturas mínimas vanse manter e as máximas descenderán ata os 16 graus. O venres agárdanos unha xornada marcada por ceos anubados. As temperaturas mínimas descenderán ata os 7 graus e as máximas manteránse. O sábado rexistraránse ceos anubados e chubascos débiles. As temperaturas mínimas subirán ata os 9 graus e as máximas baixarán lixeiramente. O vento soprará feble do sudoeste. E ata aquí o noso resumo informativo diario. A continuación seguimos falando da actualidade aquí en Santiago. Neste caso, acompáñanos no preguntoiro o voceiro do PP compostelán, Agustín Hernández. Con el volvemos agora. Graciñas por atendernos.